Antes de que remate o ano darán comezo os traballos de adecuación da fachada marítima de Noia. O Ministerio para a Transición Ecolóxica, do que depende a Dirección Xeral de Costas, adxudicou esta actuación por valor de 525.000 euros. As obras darán continuidade ao peirao do Marqués de Cadarso, permitindo o tránsito peonil a través dun paso voado. Esa actuación vai a supoñer a construción de unha estrutura voada que ten un ancho de 2,5 metros, que vai a permitir o tránsito de peatóns ao longo da fachada marítima, mediante unha estrutura de aceiro inoxidable que vai a ter un remate con un pavimento de madeira tratada que aguanta as condicións de intemperie e que vai a ter continuidade ca actuación que ven de axudicarse por parte de Costas do Estado, unha actuación que supón un investimento de preto de 600.000 euros. Procederase tamén á regulación do tráfico coa ampliación dunha rotonda na intersección do Malecón de Gaser. Unha ampliación da rotonda da glorieta de desembocadura da ponte do Campo de Noia. Esa glorieta vaise ver ampliada no seu diámetro, vaise ver tamén ampliado e adiantado o malecón, e toda a estrutura de cantería e sillería que hai nesa fachada marítima vaise a desplazar 6 metros hacia o mar. Eso vai a permitir que queden 2 carrís de circulación amplios de entrada hacia o Malecón de Cadarso. Na actualidade sabedes que é un punto angosto, un punto estreito, que dificulta a circulación en ambos sentidos, sobre todo de vehículos de determinada envergadura, tanto autobuses como camións e demais. Estas obras, que contan cun prazo máximo de 6 meses, darán continuidade aos traballos que Portos de Galicia xa está a realizar na zona. As súas empresas concesionarias, Traxa e Copcisa, xa mantiveron encontros para a execución coordinada dos proxectos. Unha vez completada, esta remodelación deixará a porta aberta a unha nova conexión cunha ponte entre o Malecón de Cadarso e San Lázaro. O Executivo seguirá ademais a promover as actuacións de rexeneración da ría, co dragado dos fondos e a recuperación ambiental.